30 deste mes vamos a facer unha acción de rodear a Xunta, vamos a rodear San Caetano, para facerlles ver a necesidade que teñen e que nós temos de escoitalos e de que eles teñen de comunicarse con nós e de darnos resposta a todas estas demandas e que non deixen nin permitan que esta bomba que vai a reventar moitísimas cuestións ao país enteiro, non só o país, sino ao medio natural do cal dependemos para sobrevivir, non hai que esquecerse. Necesitamos decirlo. Entón vámoslo rodear un pouco nese simbolización, significando que non que teñen que decírnoslo, non marchades aquí hasta que nos digades iso, non? É un pouco esa alegoría que queremos facer. Entón o 30 de xuño todas as persoas que máis que foron a Palas de Rei, que moitas delas non puideron chegar polo colapso que había na estrada, pois convidámolas a que veñan a outro espazo, a Compostela, é aquí onde está a decisión, onde están os edificios e as persoas que van a tomar esa decisión, entón necesitamos que sexa aquí e convocámolas a todas e a todos para que o poidamos facer. 12 de xuño imos facer a nivel da Ría de Arousa, por tanto, unha movilización de ámbito Ría de Arousa, unha manifestación marítima de barcos, aproveitando e en colaboración con Greenpeace, aproveitando a entrada no porto de Vilagarcía do buque Arctic Sunrise, e vai estar acompañado nesa entrada por centos de barcos do mar de Arousa que van ir levando as súas pancartas nos barcos reclamando melloras para a Ría de Arousa e facendo un chamamento a acudir o 30 de xuño a Compostela.